Sintonizan Radio Culleredo, este é o Magazín A Terraza e imos hoxe con un novo capítulo un novo episodio da serie que temos co proxecto audiovisual do Colexio Ría do Burgo, que hoxe veñen pois con un programa moi especial. Hoxe temos a Amber, a Roy, a Anxo, a Samuel, a Oliver, a Inara e a Chloe. Veñen, uns están detrás das bambalinas, detrás das cámaras, están conmigo aquí de técnicos e outras van a facer unha entrevista a Miguel Iglesias, que é o profesor de judo e ademais o responsable do Judo Clube Culleredo. Decía eu na entrada do programa que leva pois tantos anos formando a tantos culleredenses que hoxe son cinturóns todos oscuros, todos cinturóns moi oscuros de judo, todos expertos en esta centenaria arte marcial, e gracias a Miguel Iglesias. Pero hoxe o protagonista non somos nós, a plantilla da Radio Culleredo, senón que son os rapaces e rapazas de o cole deste proxecto audiovisual. Así que, se lles parece, imos escoitar o programa que teñen preparado, que comeza, pois, xa comeza agora. As Pitufadas da Radio Ría do Burgo, un programa formado por Anxo, Samuel, técnicos, e Ainara, Oliver, Ámbar, Roy e Luís como presentadores. Comezamos o noso primeiro programa cunha entrevista a Miguel, o profesor de judo do colexio. Benvido, Miguel, estamos encantados de que esteas no noso programa. Hola, bons días, encantado de volver a estar con vos. Imos facerche unhas preguntas sinxelas para coñecerte mellor. Vale, cando que irades? Cantos anos tes? 41. Cal é o teu nome completo? Miguel Iglesias Crego. Que te inspirou a practicar judo? Pois, as películas de acción cando era moi novo. Cantos años tiñas cando comezaches a practicar judo? Pois era moi noviño, tiña uns 4 ou 5 anos xa por prescripción dos meus profesores do colexio. Que cinto tes? Son cinturón negro tercer dan. Cal o obxectivo do judo? Pois depende, pode ser dende formativo en idades tempranas ata judo competición, defensa personal, ten moitas vertientes. Cantos anos levas practicando este deporte? Pois 30 e moitos. E clases, canto tempo? Pois de maneira seria no colexio, por exemplo, Ría do Burgo, máis de 20 anos, ou para 21. Imaginaches algunha vez ser judoka? Sí, toda a miña vida. E que serías profesor? Tamén, xa dende moi noviño tamén daba clases dunha maneira un pouco máis extraoficial, pero igual con 15 anos xa levaba clases adiante. Agora faremos unha pequena pausa e volveremos á rolda de preguntas. Aerotawa agora ten un desconto do 25% e costa só 100.000 euros. A versión dourada limitada só estará disponible en 5 unidades, así que apúrate que se están esgotando. A raqueta Beastmaster converterache nun as do tenis como Rafa Nadal ou Novak Djokovic. E agora cun desconto do 75% custa só 500 euros. E agora o tempo con Ámbar. Imos a dar o tempo. Esta semana imos poder andar en canoa porque está todo inundado. Agora, cando abramos o paraguas, sairemos voando como Mary Poppins. Pero nas próximas semanas haberá neve por todas partes. Pero aínda que sexa inverno, en algunhas zonas haberá un calor infernal. No, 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 no.
Vamos á rolda de preguntas. Pois ben, Miguel, xa estamos de novo contigo. Continuamos cas preguntas. Moi ben. Por que che gusta o judo? Pois no meu caso xa é unha forma de vida, xa dende moi noviño, dende a vertiente de profesor, agora mesmo, de mestre, a verdade é que é algo que me inspira moito a superarme cada día. A que club pertences ti e os teus alumnos? O Judo Club Culleredo. Cantos premios ganaches en judo? Non os sabería dicir, moitos. En cantas competicións participaches ao longo da túa vida aproximadamente? Centos, miles entre adestrador ou competidor, campeonatos galegos, campeonatos de España, internacionais, moitos, non sabería dicir. Cantas entrevistas che fixeron ou é a primeira? Non é a primeira, pero é a máis orixinal, eso pode dicir. Cales son os beneficios de practicar judo? Pois no ámbito físico, pois dende forza, axilidade, coordinación, resistencia, logo no ámbito pois máis formativo e demais, é un deporte está prescrito, pois como era no meu caso, para rapaces incluso hiperactivos, cosas así, por temas de pois de autocontrol e cousas dese estilo. Tes fillos e cantos? Sí, teño 2, moi movidos ademais. Teus fillos practican judo? Sí, os 2, Onde naceches? en Coruña. Cantos idiomas falas? 2 de maneira habitual, logo escoitar e ler en inglés tamén, habitualmente. Practicaches algún deporte ademais do judo? De maneira seria, ningún. Crees que o judo é un deporte descoñecido? Non, cada vez menos, entre o cuarto e o quinto deporte por licencias en España, por detrás de baloncesto, fútbol, golf e pesca, así que, sí, caza. Entón, xa aquí en Galiza xa somos máis de 10.000. Por que lle recomendarías practicar este deporte a alguén? Pois, sobre todo, en edades formativas, pois para a forma de autocontrol dos rapaces e demais. E logo, cando xa eres máis maior, é un deporte que físicamente é un deporte moi completo. Ben, pois hasta aquí chegamos. Moitas grazas, Miguel, por vir á nosa entrevista e por responder as nosas preguntas. Moitas grazas a vos por contar conmigo e entrevistarme. E ata aquí esta intervención de hoxe do proxecto audiovisual do Colexio Ría do Burgo. Lembren que estiveron Amber, Roy, Anxo, Samuel, Oliver, Ainara e Clou con o seu profesor que non sai nos créditos, pero está detrás, evidentemente, pois Vicente Muñoz, dentro dese proxecto audiovisual do Colexio Ría do Burgo, que non vai ser a única, esperemos, vai ser... Quedan máis episodios. Continuará.